programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saudos desde Ribadumia. Desde os estudios centrais de Canarias Baixas iniciamos unha nova edición do programa Falemos. Estaremos analizando a situación do Concello de Barro con o exalcalde desde fai 10 anos do Partido Popular, José Antonio Landín, que é o portavoz de Xuntos por Barro, que nos ven a contar e nos ven a facer o balance desta legislatura que xa está en ano e medio, máis ou menos. Estaremos co portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia, donde, lóxicamente, esta crisis política celebrada fai prácticamente 15 días, bueno, o día 15 do pasado mes había unha moción de confianza para aprobar os orzamentos que foi rexeitada, e que, bueno, vennos a contar toda esta situación, máis o que vai a pasar daqui en diante desa crisis política o co goberno do Concello de Noia. E abrimos este turno de análisis, de entrevistas e de profundidade con AP Galicia, a Asociación de Autónomos e Pequenas Empresas de Galicia, co seu presidente José Ramón Caldas e ca súa secretaria Lucía Pedroso. Moi boa noite, benvidos, como estamos? Boa noite, gracias. Temos que empezar, porque fai unha semana, e o comentábamos agora a micrófono pechado, a semana pasada, cando estábamos salindo en antena, empezaba a desgracia de Valencia, da Dana de Valencia. Unha semana despois estamos máis ou menos, eu me atopo, e con toda a xente que falo, reventada, cabreada, indignada e chorando. Que podemos decir? Unha semana, 7 días despois, porque hoxe estamos de semana en semana. Unha semana moi triste para toda España. Non sei o que pudo pasar aí, para eso non poder ser avisado con tempo, máis ou menos, e evitar mortes, é o que vexo. Pero logo do que pasou a xestión, para min é o peor. Bueno, a gestión que é o peor, a veces tamén a gestión hai equivocacións e hai moitas cousas, o que pasa que non está pasando é a ciudadanía ou os veciños daquela ciudad, que lo están pasando moi mal, con unha verdadera pena. Tremendo, tremendo. Yo no sé si es la burocracia o lo que es, pero no podemos llegar tarde. O sea, no podemos a día de hoy, mandamos 1.500 militares, mañana mandamos tal... No, manden todos, señora, lo que haya que mandar, lo que no puede decir... Pero si están dispuestos. Claro, es que están llamados allí esperando al toque de salir. ¿Por qué no se da la orden de que salgan? Porque los valencianos, la famosa frase que si los valencianos lo quieren, que lo pidan. Oiga, eso no funciona así. La gente se está muriendo allí. A día de hoy, hace un rato estaba viendo en la televisión, estaban entrando en el famoso parking este de 5.300, no sé cuántas plazas. ¿Cuánta gente puede haber ahí? Dios mío, ¿cuánta gente? Una madre que le desaparecieron 2 hijos. Vamos a ver, ¿qué puede pasar más? ¿Qué puede pasar más? Tremendo. Para que, es que si pudiéramos ir, iríamos todos a ayudarles.
pero no podemos, o sea, y creo que, no sé si es la burocracia, como hablábamos aquí antes, o lo que es, pero desde luego ya vamos tarde, y no sé qué va a pasar, y yo doy las gracias a empresarios como Amancio Ortega, que acaba de dar a un fondo de 100 millones, creo que también está Florentino, por supuesto allí estará Juan Roch de Mercadona, y estará esta gente que, bueno, que todos... Y moita axuda galega. Exacto, y mucha gente que nosotros, en nuestra medida, de nuestras posibilidades, hemos dado. Pero aún así es insuficiente, porque aquello está destrozado. Y zonas que aún ni sabemos cómo deben de estar. Sí, hai dúas cousas, simplemente para pechar este capítulo, porque non é o noso tema. Hai dúas cousas, que o desastre económico, que eso se pode paliar, as perdas de vidas, eso non se pode paliar, e todavía os desaparecidos, que será outro drama máis que sabe Dios cando acabará tendo fin. Es que no se sabe. Hai que ver canto sabes. Es que no se sabe, es que no sabe la gente dónde están sus familias, que eso es lo más triste. Estar en tu casa y de repente... Y un desaparecido, ¿qué supón? Un drama para a familia. Un drama total. Desde todos os puntos de vista. Desde todos, pero emocional. Es que hablo ya del emocional, ya no paro del outro, hablo del emocional. Pero do outro tamén, porque pode ser un pai de familia, unha nai de familia, pode ser o que aportaba a economía, pode ser o pai de, pode ser o fillo de, pode ser... Evidentemente, pero todos duelen. En fin, señores, o mundo cada vez está máis complexo, necesitamos emprendedores, necesitamos autónomos. Quen é APE? Que é APE? Canta xente representa nesta agrupación, asociación da patronal galega, que é a máis representada e a máis representativa de todos os pequenos e medianos... APE Galicia é unha asociación que naceu o 6 de outubro do 2006, ten 18 anos, acaba de cumprir a maioría de edad. APE Galicia é unha asociación que foi traballando, lavándose pouco a pouco, con a gestora, formando, empezamos 3, 4, 5 mil, e hoxe estamos nunha cifra que non se pode pensar. Estamos 150 asociacións, e nesas 150 asociacións somos 72.280 autónomos. Temos un peso que somos os que levantamos esta... Moi importante. Que somos os que levantamos a persiana. Galicia, os que levantamos a persiana, os que traballan, os que atendemos na fisioterapia, os que atenden os médicos, os abogados, os non sei que, os publicistas... Sí. Todos somos autónomos, o bien societarios, o bien autónomos, como dice Calda, de sube y baja la verja, ¿no? Pero todos somos autónomos. Todos somos autónomos. Para min foi un verdadero placer e orgullo traballar por esta asociación desinteresadamente, porque os nosos directivos ningún ten sueldo, ningún ten nada, e traballar moitos anos, eu levo 18 anos traballando, comecei na gestora, estou traballando, pero penso que xa está na maioría de edad. Bueno. Xa necesita que funcione sola, que sepa andar. Bueno, de eso podemos falar despois. Vale. Canto representa, que texido empresarial representado aquí en APE? 90 cantos? 97, 98% do texido empresarial galego? Bueno, se somos 200, ahora mismo, a ano pasado damos 208.000 autónomos. Ahora mismo somos 205 aproximadamente, 205, así que, pues mira, año o texido empresarial teniendo 70.000 socios nos. Cando as asociacións que veñen detrás nosa, pues teñen bastante menos. Somos unha asociación que formamos parte da mesa do autónomo, Lucía está comigo tamén ela, estamos traballando para os autónomos día tras día, dándolles servicios, explicando todo tipo de ayudas que nos dice a Xunta, que salen da mesa do autónomo e que chegan da Consellería de Empleo, onde estamos traballando codo con ela, e nos estamos informando o día dos autónomos as necesidades todas que teñen, e onde poden ir. Entramos nelas, porque os autónomos e o texido empresarial dos autónomos en Galicia é maioritario, abrumador. Por que cousas necesita, señor Caldas? Por que está tan, digamos que, marxinado? Eu comentaba con Lucía agora, a dir, eu creo que unha das cousas que máis necesita neste momento o autónomo é mano de obra. Non hai xente preparada para traballar. E Lucía, que ten unha empresa
de calibre, que está traballando nela, está dirigindo, tal, pois sabe as necesidades que ten a súa empresa, que é moi importante, que non hai xente para traballar. E como pasa a ela, pasa ya máis. Tenemos un problema grande de falta de personal, pero no lo tenemos solo en nuestras, o sea, lo tenemos en todas las empresas en general. Sí, sí. Hostelería, todo, vale. Entonces, no campo, no agrícola, sí, en todos claro. los sitios. Y yo no sé cuál es realmente la solución. Si es traer gente de fuera, pero aunque traigas gente de fuera nos encontramos con el problema de la homologación, y o arraigo, que tarda años en... E o arraigo, bueno, porque a xente de fora necesita arraigar, porque si solo ven e se forma e logo se vai... Evidentemente, ahora mismo el programa, la Xunta de Galicia está intentando, el nuevo conselleiro, viajando a países para traer gente gallega, gente, hijos de gallego, nietos de gallegos retornados, para que arraiguen aquí, pero lógicamente no solo puedes ofrecer trabajo, tienes que ofrecerle vivienda y tienes que ofrecer una serie de... calidad de vida. Exacto, que ellos van a necesitar, porque ellos luego van a llegar aquí para que arraiguen, como tú dices, pues van a querer formar una familia, esa familia va a tener unas necesidades y... Es la pescadilla que se muerde la cola, es decir, tienes que ofrecerle. Entonces, no solo vale con ofrecerle el trabajo, no, tienes que ofrecerle todo lo que realmente está alrededor. Pero el gran problema que tenemos es ese, sí, luego también hay otro que es el de la financiación, que sigue siendo desde hace mucho tiempo. Que vamos, para montar cualquier negocio, pues tiene que venir a avalarte la familia. Sí, sí, cando un negocio e guste pecha, ou non guste, va la familia a pique detrás de la persona. Pecha, o mellor o piso está hipotecado. Exacto. Claro, ese é o gran problema. Es un gran problema. Entonces está muy bien, bueno, y el problema se agrava en el caso de mujeres. Porque muchas de nosotras tenemos que renunciar a tener determinada descendencia. Es decir, yo me quedé con un hijo porque, bueno, no sé si decidí o la vida me llevó, no me preguntes, no, me empujó a tener uno, pero muchas de mis compañeras decidieron no ser empresarias y dedicarse, quedarse un poco, pues... Familia y dedicarse, pues, trabajo por cuenta ajena y dedicarse más a la familia. Porque o autónomo ten moitas máis complicacións para conciliar. Totalmente, porque es que tú cuando montas un negocio, el negocio eres tú. Y tú cuando tú tienes tu negocio le echas muchas más horas, no hay hora. Y cuidados y enfermas. Claro. Bueno, es que esos son todos los grandes problemas, no puedes enfermar. Por eso os autónomos non enferman, ¿no? Mira, estamos en largas enfermedades. Estamos en la mesa del autónomo. Bueno, antes Caldas te habló de AP Galicia, pero con AP Galicia hay dos asociaciones más que están, que son gallegas, bueno, no son gallegas, son estatales, pero tienen aquí pues sede en la comunidad. Pero AP es la única que es gallega, entonces estamos en la mesa del autónomo. Y una de las, no digo protestas, pero una de las cosas que más llevamos es el tema del autónomo cuando enferma, por ejemplo, pues de un cáncer. Sí, o tiene una pierna rota, un accidente, una historia, una pero caída. El problema es que ¿cómo preparas tú a la persona que viene si apenas te da el sueldo para ti? La persona que te viene no te viene a sustituir por el dinero que tú le estás dando. Entonces, esa es la gente que realmente tienen que ayudar. Esa es la gente que realmente tienen que estar ahí apoyando. Sobre todo en grandes enfermedades. Una rotura de una pierna vale, pero bueno, evidentemente no puedes ir. Tienes que tener otra persona. Pero un cáncer, una enfermedad de larga duración, ¿cuántos años? Dime, ¿cobrando cuánto? ¿Quién te está sustituyendo? Que cierras la puerta? Tamén é unha vergonza, totalmente, con un país, vamos a decir un país, vamos a falar un pouco de país, aunque para mí é país, para mí o país é España, non é Galicia, Galicia é unha autonomía de España. Isto ten 100 e pico mil autónomos, o sea, 100 e pico mil parados, e que teñamos que ir buscar xente fora. Eu sinto, eso é unha vergonza. Non ten perdón de Dios. Hai que obrigar a 60 e pico mil parados a que se formen e que non che veñan a porta a dicir non podo ir a un curso, non podo ir a outra cousa porque teño que ir a miña nai, a miña tía, a miña abuela. Eso non é o suficiente. O paro... Falla o sistema neste... No, falla el sistema. Yo igual voy a ser muy dura, pero falla el sistema. Hemos creado otro tipo de cultura en el que la gente pues prefiere estar cobrando pues a lo mejor algún tipo de ayuda y no venir a trabajar y a cotizar. No.
No sé de quién es la culpa, ni me lo preguntes, pero sí que estamos creando ese tipo de cultura. Y eso no es lo que realmente... Nuestros abuelos, nuestros padres, todos salieron. No había la cultura de... Vamos a ver, yo, por ejemplo, voy a poner un ejemplo. Yo no sé tú, Antonio, pero yo cuando hice prácticas en las empresas, ¿tú has cobrado algo? No. Vale. Yo lo que quería era trabajar. Vale, yo... Que me dieran trabajo. Si me daban una caja de bombones al final de todo era la leche, ya entiendes. Sí. Pero es que a día de hoy en prácticas estamos pagando porque la gente venga a hacer prácticas. ¿Entiendes? Y aún así, luego se te van. Y bueno, es que igual no es lo que decido, es que tengo una ayuda y si me quedo la pierdo. Igual no son todos. Vale, igual sí, pero no hay son un porcentaje todos, alto. pero hay un porcentaje, vale, Y no estoy generalizando, ni voy a generalizar. Os dereitos dos traballadores deberán de ter armonía cos dereitos e cos empresarios, cos contratadores. Porque se a cousa se desequilibra, Vamos a ver. vai mal todo. É dicir, habrá empresarios fatales una empresa que va abusen, pero hay trabajadores que defraudan. Una empresa va bien cuando los trabajadores van bien. Es decir, yo soy empresaria, No, pero que ten que haber... pero ellos realmente son los que son los trabajadores y si la empresa funciona es por ellos, no por mí. Yo gestiono, pero gestiono el dinero. Es decir, ellos son los que realmente funcionan. Si los tienes a los trabajadores contentos, cobrando por convenio, y como dices tú, una armonía, la cosa funciona. Lo que no puedes tener es descontentos, porque entonces no funciona. Se va en menos. Sí, sí. Por muy buen empresario que esté al frente. E que outros costes temos? Que outras cargas temos? Subida salarial, os costes energéticos, subida de seguros, subida. E como repercute o pequeno, o comerciante, o que ten o bar, o que ten o restaurante, o transportista, o non sei que. Como repercute todo o coste de vida dos últimos anos? Moi mal. Coste de vida, claro que repercute. Eu son dos que digo que o obrero, o empleado ten que ganar un sueldo que lle dé para vivir. Pero tamén ten que ganar un sueldo para traballar. Pero é que aquí o que estamos tratando, ahora mismo o gobierno que está tratando, é reducir horas de traballo. Se sacas hora de traballo non hai rentabilidade nas empresas. Estálle sacando rentabilidade á empresa, por moito que digan. Hoxe a patronal se desvinculou do acordo. E me parece correcto que ten que desvincularse. Porque en grandes empresas se pode ver, ou como traballo online desde a casa ou desde tal. Pero hay determinados sectores, Claro, no podemos generalizar. Claro. Sector servicios no puedes trabajar online desde casa. ¿Cómo puedes trabajar desde casa en los servicios? Ya no puedes trabajar de casa. ¿Cómo va a trabajar en una cafetería, un taller, un albañil o un fontanero desde casa? Pero, ¿qué pasa? A unos le damos un privilegio y a otros no. Yo pienso que todo el mundo tiene que ir a la empresa a trabajar. No quita que un día quede a trabajar desde casa, que tenga un problema y que trabaje desde casa. A mí eso todo me parece correcto. Pero, cuidado con eso. Horario, sistema horario, y a mí me parece que la patronal se desvinculó de eso, me parece correcto. E as subidas na carga da Seguridade Social, como as leva o pequeno, porque, en definitivo, o autónomo ten 1, 2, 3, 4 traballadores. E move moito. Pero como pode soportar as subidas, a ver, que se lle imputan, que a Seguridade Social na última reforma quere imputar e quere modificar. Lóxicamente, é unha cuestión que... Por lo que dixe a ministra estes días, quere baixala, non quere subila. Eu non entendo, unha vez quere subir, outra vez quere baixar. Non quere subir as cotizacións e baixar uns tramos determinados. Claro. Pero non só eu non me refiero só aos autónomos, sino aos traballadores. Usted como autónomo contrata un traballador, se o traballador ten máis costes na carga da Seguridade Social, ao final de mes, a usted costalle máis. ¿Y dónde crees que se repercute? Claro. En el servicio. En la empresa. Tú vas a cobrar más. Si antes un café te salía una cantidad, ahora te saldrá otra. Porque el autónomo ya no va a poder quitar más que un sueldo. Y los servicios van a seguir subiendo. Bueno, es que vamos al súper y lo vemos. Y digo en el súper poner a cualquier sitio, a tomar algo. O sea, es que lo tienes que repercutir en algún sitio. Y si no, cada vez os autónomos contratarán menos man de obra. O habrá menos autónomos. Desgraciadamente xa non hai. O sea, que tampouco vayamos a contratar moita bueno, non hai. No, pero es que tú ahora mismo te encuentras con cafeterías, restaurantes que lunes y martes y miércoles no abren. En Pontevedra mismamente... Porque no pueden contratar. No, ¿y por qué no le da? Porque no le da. Ellos tienen que tener una serie de días libres que no les da. Entonces, ¿cuáles son los días que más trabajan? Jueves, viernes, sábados y domingos. Que tú vas un domingo y casi nada abre por la noche.
¿Por qué? Pues lo concentran en esos días las horas e cierran el resto de los días. Como van as altas e as peches? Os altas de autónomos, homes, mulleres, xuventú, como vai isto, Caldas? Eu penso, Lucía, me comentaba fai un rato que parece que están subindo as mulleres a baixando os homes. Pues que fale Lucía. No, los últimos estudios, bueno, del año pasado que hay, hablan de que bajada de hombres, pero sí subida de mujeres. Bueno. Hay una subida muy grande de mujeres, que bueno, con lo cual yo me alegro, pero bueno, a ver cómo se mantiene. Pero sí que hay una subida de mujeres, pero aún así yo creo que hay que apoyar y hay que... E as administracións, que lle pedimos? Que lle pide APE e que lle piden os autónomos á administración? Máis simplificación, agilización, reducción de tempos de espera, maior eficiencia... Máis apoio, nunha palabra leva todo. Máis apoio. Pero xa non só económico, non? No, apoio en general. La agilización para mí es todo, más apoyo en general, ¿no? Impresionante. No puede ser que aquí para darte de alta y abrir una empresa estemos meses y meses. Y vas a otros países... Presenta, y luego esta no es con la de esta consellería. Bueno, digo consellería por... Sí, por ejemplo. Por ejemplo, esta no vale con esta, con esta... Oye, perdona, vamos a ver, tenemos que abrir, porque le estamos pagando un alquiler, hay costes, hay una serie de cosas que nosotros tenemos que estar sacando de nuestro bolsillo, y muchas veces, lo hablábamos antes, del bolsillo de nuestras familias, que nos están apoyando y nos están ayudando. Entonces, la agilización para mí es importante. Yo las cuotas de los autónomos haría como en otros países, o sea, reducción de cuotas de autónomos, pero vamos, o sea, es que no puede ser. Lo que no puede ser ya es que tú vayas a 60 kilómetros de Pontevedra y ya encuentres diferencias. Y toco Portugal ya. Ya encuentras unas diferencias, agilizaciones, rapidez. Encuentras diferencias que no las encuentras aquí. El terreno, bueno, hablamos de suelo industrial, más barato. Es decir, hay una serie de cosas que ya hay diferencia. ¿Por qué tanta diferencia entre un país y el otro que estamos a nada? ¿No? Pero bueno, no solo de estos países, hablo de más países, pero digo Portugal porque estamos pegados. Francia. Hablabas, no sé qué hablabas antes, no sé cuál decías también. No, bueno, lo que te hablaba antes es que por un comercio que abren 8 cafeterías. O sea, cierra más comercios de que abren. Es una pena. El comercio no abre, ya no hay... Un autónomo del comercio ya no tiene, los hijos ya no quieren saber nada de eso. El rural está quedando de pena. Antes que tenías algo en el rural y tu hijo seguía el negocio. Hoy ya no lo sigue. Hoy deja todo ya. Deja todo, no quiere saber de nada. Pero porque a vida é moi dura. Claro, pues te digo. E a responsabilidade dun autónomo un autónomo é moi dura tamén. Claro, e se non se axuda... Pero necesitamos el sector primario. No nos olvidemos. Claro, pero... No nos olvidemos, o sea, claro. no nos olvidemos que lo necesitamos. No, sí, eu estou... O sea, tenemos un problema, o sea, necesitamos evidentemente que abogados, licenciados y todo, pero es que el sector también necesitamos el primario, es decir, necesitamos todos los sectores, entonces yo no sé si hay que traer gente... Necesitamos fontaneros, albañiles, carpinteiros, pero más, médicos... Hoy en día necesitamos mucho más FP, digo yo. Más mano de obra. Mucho más FP, que incluso licenciados y diplomados, mucho más, y el problema es que... Bueno, a ver, está pegando un despunte muy bueno en los FPs. Sí. Ahora están mucho más especializados, la FP dual aquí aún está... Sí, pero faltan 3 años, ¿eh? Ya sé que faltan 3 años. Pero bueno, hay que trabajar un poco a vista, porque es que si no, no damos empezado. Hay que empezar. ¿Entiendes? Na formación profesional hai un cambio moi grande. Sí. Esperemos que a partir de uns anos que dé resultado. Sí. Bueno, o que ustedes estén hoxe aquí... Bueno, para isto e que necesitamos horas e semanas para falar tanto das ventaxas como das desventaxas dos costes operativos, dos costes que ten e que un autónomo, por moi pequeno que sea, necesita unha asesoría xurídica, contable, tal, e hai que pagarlle, que son costes máis, porque non pode saber de todo e cada vez hai máis burocracia, máis impuestos, máis costes. Pero con independencia deso, este sábado en Sanxenxo se xoga a Champions, non? Un congreso de persoas traballadoras autónomas de Galicia. Sí. Cantos invitados hai? Non, congreso, non dá a traballar os premiados, os que son homenaxeados como autónomos líderes en Galicia.
para nós. Cantos invitados hai, señor Caldas? 200 e pico. 200 Os que collen no sitio, non collen máis. E que quere celebrar este congreso? Que quere poñer en valor o traballo, as enerxías, o esforzo, a dedicación? Que quere poñer en valor este congreso? A unión dos autónomos coas administracións. Que todos nos deixamos a cara, que temos xuntos unhas horas, cenando, charlando e tal. E contando un pouco nasas inquietudes e as nosas verdades e mentiras, hai que contalas. E, por suposto, premiar al que lo merece. A todos estos autónomos que son un ejemplo. Que perfiles? Ou que personas podemos decir que xa están premiadas porque é público? Hai de todo. Ou que perfiles? Hay empresas como Javier Landín, de Landín Informática. Está Blanca García Montenegro, Grupo El Progreso. Hay una quesería de Lugo, una cosa de ganado, una ganadería, una bodega buena de Ribeira Sacra. Hay, por supuesto, también 2 premios. Uno del Puerto de Marín. Sí, Metaca, del Puerto de Marín, y por supuesto luego están los autónomos distinguidos que hay una cafetería que lleva tiempo trabajando, es un buen restaurador, un tío podemos joven. Decir cuál es. Sí, bueno, es el Cafetín. Sí, el Cafetín, que él es un restaurador perfecto, hace cursos, es un hombre que busca vida. A ver, elegimos un poco todos los sectores. Claro. Hay deportes, bodegas, queserías, restaurantes, informática, medios de comunicación, y luego, por supuesto, también están, en este caso... Un joven empresario de Coruña, Deportes Caneda, que es histórico, que muchos pensaban que era de aquel presidente de Caneda. Bueno, pues viene de la familia, es de un hermano. Fallecido fai pouco. Pues es un hermano el que lleva eso. El que lleva eso es un hermano, pues es una gran empresa que ahora la lleva con sus 3 hijos. Hay un éxito que tiene ahí el relevo generacional para caminar y tal. Bueno. Y luego la administración, Zona Franca, que recogerá a David Regades. La insignia de oro también se le da a José Manuel Vieites por su labor, su limpieza labor desempeñada estos 2 últimos años. Un poco de calma. No, pero gracias a él la imagen que está dando la CEP es otra, totalmente. Y después homenajeamos a un hombre que fue fundador de APE, conmigo, fue secretario de APE muchos años. Lucía tiene el testigo de él casi, porque una que estuvo en el medio no estuvo prácticamente nada. Esto coge el testigo, por eso también tengo que decir que la insignia de oro se la va a colocar Lucía. ¿Sabes por qué? Porque es la que coge el testigo de él. Y él fue un hombre muy trabajador en APE, como está haciendo ahora mismo nuestra secretaria. Nuestra secretaria ahora mismo está haciendo una labor impresionante. Bueno. Una labor impresionante. Yo ahora mismo, yo, sin ella, tiraba la toalla. Lo tengo claro, lo tengo clarísimo. Bueno, ahí queda. No. Esto es público, Sin ella tiraba la toalla, por su manera de estar, de defender. Caldas es la cara visible de APE Galicia. Eso sin duda. Yo fui presidenta de AG Pontevedra, y cuando entré en AG Pontevedra, la cara visible era José Luis Vilanova. Entonces, me pasé de José Luis Vilanova de AG Pontevedra, ¿sabes? Que me costó tanto decir, pero no es José Luis Vilanova presidente de AG. No, ya tiene más de 40, ¿sabes? Porque todo el mundo, tiene más de 40. Sí, tiene más de 40. Bueno, pues ahora, la cara de APE es Caldas, ¿sabes? O sea, igual, o sea... Amigo José Luis será presidente perpetuo siempre. Pero será toda la vida, vamos. No tenemos duda. Yo espero, yo porque fui mujer, pues no me lo hubiera superado. Yo espero haber cumplido bien, espero tener relevo generacional como pertenece para que esta asociación siga caminando. No tengo dudas que cuando yo deje el testigo y le coja otro relevo generacional, va a estar Lucía ahí peleando. Bien. Y tenemos que valorar. Bueno, Lucía y el resto de la directiva. No, pero Lucía va a estar peleando con el resto de la directiva y tal. Pero bueno, ahí hay que saber de que tengamos la suerte de la persona que entra a formar parte de esta asociación. Pero hay muchas personas válidas. ¿Te estás despidiendo, Caldas? Ya casi. Tienes a Antonio aquí. Mis años ya... Bueno, Navidad venga ahora. Mis años... Yo siempre me despido, después al final sigo. Porque claro, hay una cosa que tengo clara. Yo llevo APE dentro de mí. Y cuando me despido,
y hago una reunión de junta general y levantan el brazo, me mandan todos los años, en enero me mandan un papelito firmado, que es lo que sirve para la Xunta. La Xunta tenemos que demostrarle todos los años lo que tenemos, pero me lo mandan con la cosa, me dicen, ahí te va el papel, pero también va para que sigas, y me ponen, pero para seguir. Bueno, todo el momento tiene que llegar. Y yo creo que está llegando el momento. Pero usted tengo todavía, años. Todavía un mozo, ¿eh? No, bueno, yo sé lo que tengo. Yo lo único que tengo de momento es salud. No tengo ningún problema. Muy importante. Antes de que finalicemos, ¿cómo se eligen os premiados, perdón? ¿Cómo se eligen? ¿Elixe solo Caldas y o señor Caldas, no, o presidente y a secretaria? No. Eso parece que sí, pero no es así. Bueno, entonces, ¿cómo se eligen? Porque está importante. Vemos, hombre, José Elvira Nova Suanay, déme un premio, creo que merecía, AP está formado por vicepresidentes y un representante territorial en cada provincia. Sí, claro. Entonces, cada uno de ellos se reúne en su provincia y llevan una serie de personas que ellos consideran que es el merecedor de ese año. Y entonces, este año pasó así. Exacto. Y en cada provincia ellos eligen, luego tenemos una reunión, el comité, y ahí se dice, señores, se propone este y este. Estos son los méritos, esto es el trabajo, este y es se vota. Exactamente, es el número de trabajadores que tiene, este es casi facturación, no vamos por ahí, vamos simplemente un poco más por la otra parte, y estos los años que lleva, y peleando, y como autónomo, porque no deja de ser ninguno de ellos autónomo. Bueno, menos David Regades, yo creo que el resto son todos autónomos. David Regades tiene un mérito importante en esta asociación. Sí, bueno, él viene de... Es fundador. Anda. Claro, porque David Regades era el secretario general de Instaletra y es fundador. Uno de los fundadores es David Regades. Sí. La mesa fundadora, cuando se montó, y, bueno, la xunta, esa xunta que se hace, bueno... ¿La xunta ejecutiva? No, ejecutiva no, la otra, la Asamblea General. No, antes de la Asamblea General, cuando se monta, antes de hacer la directiva... La constituyente. La constitución. Él estaba formando parte dos seis que estamos ahí, él era un que formaba parte. Era un tío que era un hombre, además creo que se vai alegrar moitísimo que se lle poña en cine de ouro a Pepe, porque foi o presidente de Instaletra durante moitos anos, o sea, foi o seu presidente. El presidente, Pepe presidente e el secretario xeral. Foi moitos anos. Bueno, que este sábado salga o congreso fabuloso, que os autónomos... Esperemos que sí, que disfruten del. Que sigades, que sigan vostedes traballando en vendo os autónomos, que eso é a parte importante, e das pequenas empresas. Teñen vostedes a última intervención para decir o que queiran, remarcar algo do que dixeron ou algo do que non se plantexou aquí, pero última intervención, señor Caldas. Eu digo aos autónomos só unha cousa, mando un mensaje, porque eu xa sou maior, xa non podo casi presumir de autónomo, xa presumo de outra cousa. Isto, que sigan creendo no mundo autónomo, no mundo asociativo, e que sigan creendo na nosa asociación, AP Galicia, e que lle dean todo o apoio, porque a merece, porque AP Galicia é unha asociación moi importante, con moito por venir por diante. Eu penso que sí que vai seguir. Yo sí que les digo que realmente crean en sí mismos, que creo que todos los proyectos salen, a veces pues cometemos fallos, todos cometemos errores, pero que crean en sí mismos es importante. Y luego sí que le pediría a las administraciones que, lo que hablábamos un poco antes, agilización y ayuda. Y ayuda porque son necesarias. Es lo que le pediría. Fundamental. Señores, señora Pedrosa, moitísimas gracias, señor Caldas, moitísimas gracias. Aquí. Bo congreso, feliz congreso, e hasta unha vindeira ocasión. A todos vostedes, nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos a recibirmos a Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia pola crisis política que ten este concello. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí.
Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia. Moi boa noite, como estamos, señor Pérez? Moi boa noite, moi ben, grazas. Bueno, antes de nada temos que empezar por Valencia, estamos a unha semaniña. En fin, xa o dixen antes, afectados, cabreados, irritados, chorando... Pareceme normal, porque a situación desbordados. Eu chorei varias veces na casa, non teño ningún problema en recoñecelo, a verdad que nese sentido son bastante sensible e a verdad que me saltaron as lágrimas, porque a realidade é aplastante. E esperemos que non nos suceda a nos nunca aquí, pero bueno, son irmáns con cidadáns que están sufrindo, non me quero imaginar nin ver na situación. Trato de ter a máxima empatía posible e poñerme no seu lugar, pero é inalcanzable ese punto, non? E, bueno, pois, con todos os desexos de que podamos, polo menos no futuro, evitalo ou traballar de outro xeito, non? Pero vaya problemas de xestión, non? Sí, creo que sí. O martes pola noite pudo pasar o que pasou, pero o miércoles por a mañán... Sucederon xa transcurso de horas onde non había certa xente que estaba mal atendida, que comprendo perfectamente o enfado. Eu creo que neste país hai un problema crónico dende fai moito tempo, que as competencias das distintas administracións, e en moitas ocasións, non só en esta, parece que eso se convierte nunha traba a hora de axilizar recursos e traballar mellor. E entonces eso habrá que analizalo e habrá que buscar solucións que eviten ese tipo de problemas, fora de responsabilidades. Eu creo que neste momento non é unha cuestión de responsabilidades de ninguén. A xente que todavía está na casa, que non pode entrar... Efectivamente, eu creo que a día de hoxe, unha semana despois... É momento de traballar e de buscar solucións, e despois se asumirán as responsabilidades xudiciais ou políticas que correspondan de cada quen, non? Pero o primeiro é solventar a situación desa xente, porque ademais o que sucedeu outro día me parece hasta certo punto razonable, non razonable ni justificable, pero bueno, é certo que hai un enfado moi grande na ciudadanía, como pode ser de outra maneira, porque se sinten desatendidos, esa é a verdade e tal. E despois pode haber outros elementos, tamén é certo, dos que se fala e que estamos habituados en comunicación nos últimos anos cada vez máis, que son distorsionantes ou catalizadores de determinados actos de violencia que tamén deben ser erradicados, non? Pero bueno, pero aquí vimos a falar da economía e da política local, que eu non estou tan preparado para meterme en ambientes nacionais. Pero é un drama e unha vergonza insoportable. Sí. Para min, insoportable. Sí, para min tamén é moi duro. E non falar delo, supoño que sería delito. Sabes que non me neguei en ningún momento, pero eu teño unhas certas capacidades. E cal é o último minuto na crisis política de Noia? Martes, 5 e 10 da tarde. Minuto e resultado. O que está por ver é o resultado. Bueno, pois o último minuto é que mañán temos un pleno que se aplazou precisamente por motivo debido a isto, se iba a celebrar os xoves, onde creo que se van tomar unhas medidas importantes, e o problema en Noia o ten o goberno, non o temos nós. O goberno ahora está nunha situación de minoría e creo que lle vai ser difícil de gobernar, sinceramente. Creo que lle vai ser difícil de gobernar porque non están acostumbrados a gobernar en minoría
e porque cos criterios que teñen ca oposición creo que son bastante dispares como para intentar poder chegar a facer un goberno razonablemente estable. Pero, bueno, o tempo e as circunstancias o determinarán. E ese é o último minuto que hai. As cousas avanzan. Que puntos van mañá no pleno? Bueno, mañá no pleno van puntos importantes, van algunhas propostas de resolución da alcaldía, como é a reforma da ordenanza fiscal que regula as tasas do lixo, que hai que incrementar a un nivel moi elevado, porque hai un problema moi grande, como todos sabemos, na mancomunidade, que, por certo, no informe económico para elevar as tasas, o goberno, presenta estudios económicos que non ten en conta para os orzamentos, ou parece non telos en conta para os orzamentos, que é onde ven derivada toda esta crise, non? O que se habría que preguntar é por que un goberno aproba uns orzamentos a un mes de finalizar un ano. Porque os orzamentos que se están en cuestión non eran os orzamentos do 2025, son os do 2024, non? E iso é o que se ten que empezar a preguntar un pouco a xente, non? Como un goberno a un mes de acabar o ano aproba ou se mete na aprobación duns orzamentos e crea unha crisis de goberno sin precedentes para eles hasta este momento, non? E eso requiere explicacións, non? Razoables. E para min a única explicación é que as contas non dan e entonces hai que crear un orzamento fantasma que che resolva un problema de liquidez ou de afrontar determinados gastos que non podes, desviando unha parte importante do gasto ao ano seguinte, como se fixo no exercicio anterior, onde quedaron casi 1,5 millón de facturas sin consignación do ano 2023 para o 2024. E isto é a demostración dunha pésima xestión económica por parte do goberno de Noia. E é estar creando unha bola de problemas que, ademais, veñen cada vez máis acentuados. E ese é o análisis que eu fago desta situación actual. Por que cree que abandonou o goberno o señor Alamancos? Non o creo, ele explicou perfectamente. Non é que ele explicou en prensa, explicou en radio, en medios de comunicación, explicou no pleno da moción de confianza e creo que foi suficientemente claro. Están todos os medios de comunicación a súa resposta. El veu que había determinadas cuestións de absoluta irregularidade, tanto no orzamento como en outros aspectos da xestión que nós tamén temos denunciado públicamente e que seguramente tomemos outro tipo de medidas e ante esa situación e o feito, porque ele o narrou así, do compañeiro que se absolutou na votación do pleno, porque ele explicou que en principio valoraba a posibilidade de absteñerse, pero ao ver pois esa actitud, que non é, eu digo eu, son palabras dele, non son miñas, pois decidiu votar en contra. Eso asociado a outro, este señor ademais era concelleiro de persoal, non hai un conflicto de persoal moi grande no Concello. De feito, en días anteriores aos orzamentos, nunha mesa sectorial que hubo que convocar, porque afectan directamente ao capítulo 1, para que nos entenda a xente, ao capítulo 1 están os gastos de persoal, non? E era necesario convocar a mesa, de feito o pleno hubo que aplazalo, porque ou era un dos recursos que se presentaron de cara aos orzamentos, porque non se había convocado, que é outra irregularidade, e hubo que atender esa alegación, e a este home todos os sindicatos se levantaron da mesa. Quero dicir, se ti eres director de persoal, concelleiro de persoal e responsable de persoal e se pasan eses episodios, pois me parece que é unha posición digna, razonable e que está perfectamente explicada por el. O que non entendo é o ensañamento do alcalde de Noia cara a él por esta atitude. Eu creo que o que debía facer o alcalde de Noia é reflexionar, porque realmente un home con un criterio que creo que está máis que demostrado chega a esta conclusión. Para min ese debe ser o análisis do alcalde e da ciudadanía, non a posición de Luís. A posición de Luís me parece moi razonable, e non o digo porque nos apoia a nós en determinadas cuestións, sino porque se dá conta de que hai determinados procedimentos e determinadas actitudes que lle fan cuestionar seguir aí.
Van a presentar o Partido Socialista, non sei se tamén Marea, documentación ante Fiscalía para estudio de... Nós estamos presentando, nós temos detectados expedientes importantes que teñen irregularidades importantes e é posible que se presenten, moi probable, ou con toda a seguridade, en Fiscalía a documentación para que, si corresponde, actúe de oficio o que corresponda, pero que non só é, nós temos unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia onde remite a sentencia á Fiscalía porque cree que pode ser constitutivo de delito a actuación na contratación do Concello de Noia. Iso é unha sentencia que está aí, que se pode ver. Non teño aquí o número ahora, pero eso. E hai outro tipo de accións totalmente irregulares que nós creemos que son susceptibles de denunciar. Fai escasamente 2 ou 3 semanas leu na prensa escrita que a Fiscalía tomaba en consideración as denuncias que había feito o Partido Popular cara ao xa ex-alcalde de Muxía, que tuvo unha moción fai pouco, e a documentación e os alegacións que eu puiden ler son, cando menos importantes que os que nós temos detectados en Noia. E esa é a realidade. Pero a mí hai outro aspecto que me preocupa máis, a economía de Noia. Ese para min é un aspecto, porque a situación política resolverase dun xeito ou de outro, pero a min hai unha situación que me preocupa, que é a situación de economía de Noia. Vale, entramos nela antes, pero rematamos, se lle parece, a situación política porque vai afectar, polo menos a xestión, o mesmo que en Valencia, a xestión é o que está complicando os feitos, desde o meu punto de vista. O día 15 do mes pasado, 15 de outubro, cuestión de confianza para a aprobación dos orzamentos que, lógicamente, non sale aprobada. Un mes despois, vai haber moción de censura? Vai haber... Non vai haber moción de censura porque non é posible, non hai números para moción de censura, porque os noieses independentes votaron a favor da moción de confianza. E ao votar a favor da moción de confianza non poden votar unha moción de censura en 6 meses, vale? Eu, para min, creo que cometeron un error, non por un error de apoiar o goberno, sino por un error de que pecharon unha porta que podía quedar aberta en base a acontecementos que se poderán desenvolver, pero eles, as súas explicacións terán que dar no seu momento, atendendo a que intereses non sei cales son, pero supoño que nun momento tendrán que dar explicacións á ciudadanía ou aos seus votantes de por que toman esta decisión. Cando eles non nos comprometían nada, simplemente unha abstención, porque o procedimento de aprobar os orzamentos unha vez rematado o plazo de que se acabara a posibilidade de presentar a moción de censura e inda que non se presentase, íbase a aprobar igual. Quero dicir, o feito de que eles non votaran a favor na moción de confianza non implicaba necesariamente que tuveran que apoiar unha moción de censura, pero foi unha porta que decidiron pechar. Eu creo que debían explicar por que decidiron pechar esa porta, pero bueno, eso é unha cuestión deles. As súas razóns terán e habrá que lle pida explicacións e as terán que dar ou non. Estamos falando de orzamentos, 14 millóns e medio. Creo que os orzamentos que se presentaron no último que están en cuestión aínda, porque aínda están en cuestión, creo que son cerca de 16 millóns. 16, vale. Sí. Bueno, vostede estuvo aquí o pasado 28 de maio e o pasado 8 do 10, non o 15, sino o 8 do 10 estaba o señor Freire. Se van a aprobar os orzamentos, se aproban automáticamente si pasado un mes? Si pasado un mes non hai moción de censura, pero hai outros canais. Está o contencioso administrativo. E está o contencioso administrativo e están as medidas que se podrán pedir, medidas cautelares. Os orzamentos teñen unhas irregularidades absolutas e ademais están contempladas perfectamente e nós tamén nos explicamos en máis dunha ocasión onde están. De feito, hai un feito fundamental que hai unha partida que non ten consignación e que está aprobada en pleno. E iso é un motivo de revocación dos presupostos, dos orzamentos. Ti non podes impugnar uns orzamentos por unha cuestión política ou porque decidas que un gasto sea dun xeito ou non, para eso estás gobernando. Quero dicir, eu seguramente fixera
ou a oposición fixésemos uns orzamentos diferentes aos que fai o goberno, pero o goberno ten a potestá de facelo. Non podemos impugnar porque non nos gusten os orzamentos. Nós podemos impugnar os orzamentos basicamente por 3 cuestións, e unha delas é que os gastos comprometidos deben estar consignados no orzamento. Aquí hai un gasto comprometido que está aprobado en pleno en abril de cara á mancomunidade, que son aproximadamente 1,5 millón de euros de costes de mancomunidade, e no orzamento está presupuestado 900.000 euros. Faltan 500 ou 600.000, non sei agora as cantidades, dá igual 500 que 600, medio millón de euros, que é unha cantidade importante, que está sin consignar. E a lei é clara, e di que os gastos que están comprometidos teñen que estar orzamentados. Hai outras cuestións, non só esa, hai outras cuestións. O orzamento di que xa está en inestabilidade financiera, que o día interventor ademais, que iso trae irregularidade. Como vas a presentar un orzamento en inestabilidade financiera? Di que ao largo do exercicio se poderán correxir ou tomar as medidas necesarias para correxir ese desaxuste. Pero que medidas necesarias se xa tes todo executado? Que estamos falando dun orzamento onde tes prácticamente todas as partidas executadas, porque estamos a un mes de finalizar o ano. Que capacidade tes de correxir? Ti, cando faz un orzamento en unha previsión a traballar durante un ano. Eso é un orzamento. Pero se che falta un ano, un mes para acabar o ano, que sentido ten eso? O sentido ten é que non che dan as contas, non eres capaz de afrontar determinados gastos e falseas o orzamento, e entonces a partir de aí trasladas gasto ano que ven ou outras artimañas financeiras, por así decir, para poder facer frente ao exercicio, que o único que estás é dándolle unha patada á pelota e avanzando, non? E acentuando o problema, e esa é a realidade. Entón, podense impugnar, podense ir ao contencioso e podense pedir medidas cautelares. Nós vamos ir ao contencioso a impugnar os orzamentos, e non só nós, eu sei de outros organismos, polo que me teñen dito, non son quen de falar en voz deles, pero sei, teño coñecemento de que tamén van ir ao contencioso. E entón, en base a eso tal. Pero, bueno, o contencioso resolverase, non creo que hai o tema das cautelares, que non sei canto poden tardar, nos estamos mirando a ver que posibilidades hai das cautelares, canto pode haber unha resposta e demais, pero, dende logo, podría ser caótico. Por eso, no contencioso, se gana a nosa resolución, que evidentemente nós temos máis que consultada e documentada con expertos en dereito administrativo, a cuestión está moi clara. Entonces, a min, a ver en que acaba isto. E como afecta isto á situación económica de Noia? Bueno, a situación económica de Noia, eu outro día quitaba unha nota de prensa que me publicaron en algúns sitios onde facía un análisis de que facía falta poñer xa de forma urxente un plan de dinamización da economía local, porque a estrutura económica de Noia está desarticulada, está desfeita, e eu explicaba, e creo que é moi fácil de explicar, e ademais creo que é algo que a xente, os cidadáns de Noia están percibindo. Nos en Noia, o sector secundario de industria non existe prácticamente, non temos chan industrial, nin este goberno, nin anteriores, pero este goberno que leva 9 anos foi capaz de xerar, nin facer xestión algunha para un só metro de chan industrial, cando nos outros sitios están desarrollando chan industrial. Vemos agora unha nova fase de Boiro, vemos unha nova fase, están falando xa da segunda fase de Rianxo, da terceira da Pobra. Temos casos de empresas que se quixeron instalar en Noia e tuveron que buscar chan en outro sitio, vale? Tanto de empresas de Noia como outras, que eran de concellos limítrofes como do Porto do Son, por exemplo, e non tuveron esa posibilidad, co cal o sector secundario e o sector de industria en Noia non existe. Tiñamos o sector primario, o marisqueo, que era unha fonte fundamental de ingresos, donde ademais prácticamente todas as rentas se destinaban ao consumo, que é algo que está totalmente estudiado. Sabemos a situación na que está o marisqueo, co cal ese sector tamén patablaz, e que incide directamente sobre outro dos pilares económicos de Noia, que é o sector dos servicios, que é o que tiñamos nós, que é o comercio, que xa de por sí está nunha reestructuración importante en todos os sitios, internet, centros comerciais e demais, pero que Noia se acentúa con este descenso importante do consumo propio de non xerar rentas dos sectores que eran productivos para Noia, que neste caso era só o sector primario. Unha hostelería medio desmantelada tamén, que non está reconvertida, non hai máis que ver todas as inversións que se fixeron
con axudas de programas europeos como son os GALP, os grupos de acción participativa costeira, os anteriores GAC, no que eu tuve unha oportunidade de participar durante moitos anos na directiva. Como sabes, eu veño da patronal, que non é histórica, e ves as inversións que se fixeron en outro sitio a nivel de hostelería e de empresas en concellos limítrofes, en Outes, en Porto do Son, na Costa da Morte moitísimo, e que Noia non se aproveitaron. Noia se fixeron dúas inversións, creo que foi un hotel-restaurante que en este momento ainda por encima está pechado, e unhas casiñas de turismo rural. Prácticamente son as inversións a nivel productivo. Despois hai outro tipo de inversións que chamamos productivas, que son, digamos, da administración, como o Museo do Mar, que por certo tamén está pechado, o Museo do Mar de Noia, que tampouco cumple os criterios para o que foi dada a subvención, porque é un museo que está pechado, estuvo aberto do verán escasamente uns días nun horario determinado e volve a estar pechado, e nos 3 anos que leva ou 4 operativos debeu estar aberto un mes. O albergue? O albergue penso que se vai a rematar agora, tamén ten certas irregularidades que nós temos detectadas, pero creo que se rematou agora a obra, ou se debería haber estado rematada, e non sei como se presentará, non sei que se... Sí, bueno, unha inversión de 480.000 euros aproximadamente. Non sei exactamente a inversión que é, creo que hai unha participación de Deloa e de outro sitio máis, e vai a ter unha incidencia positiva ao albergue na economía de Noia? Vai a ser un motor dinamizador da economía de Noia? Non, eso é do que estamos falando, vale? Eso é o que eu trato de trasladar. Que aspectos podemos facer para que cambien no rumbo? O turismo e a Ría da Estrela? A Ría da Estrela eu creo que está facendo un traballo moi bo, están traballando no turismo, e é unha cuestión fundamental que é o tema do camiño, que non damos quitado adiante de ningún xeito, que podía ser unha revolución absoluta da economía da comarca, e que este goberno tampouco é capaz de facer. Un goberno que presume de ter relacións institucionais. Acaban de elixir presidente ao alcalde, a Santiago. Pero que se fixo? Ainda vai ter o camiño da orixe vai salir antes que o noso, cando o noso ten unha trayectoria histórica e demais máis que demostrada, e que se está pelexando de aí desde este alcalde que presume de relacións institucionais que a Xunta non é capaz de quitar isto adiante. Se non é capaz de quitar isto adiante, non sei. Que estamos facendo, ou que está facendo, perdón, que estamos facendo, que se está facendo para o Nadal, porque estamos ás portas, anumeado, actividades que se está programando. Que eu sepa, non se está programando nada. Onte creo, eu teño conocemento de que onte a Asociación Noia Histórica tuvo unha reunión cos comerciantes. Eu supoño que eles estarán presentando unha campaña de Navidad. Fai un ano o Concelleiro de Comercio tuvo unha reunión con eles e lle presentou ali unha campaña e uns efectos espectaculares de accións que non tuveron lugar, porque non se fixeron. E Noia é un dos poucos sitios, por exemplo, donde non se implantaron ningún tipo de bono comercio, que se implantaron en todos os sitios, que ao mellor non é unha solución definitiva, pero sin duda ninguna axuda, vale? Salvo os que sean da administración autonómica, que acaban de aprobalos onte, creo que se abriu a razón, pero non se fixeron. En Noia non temos oficina de ADL, de desenvolvemento local, e na que temos 2 plazas e unha sin asignar, que están facendo funcións de secretaría, e non temos unha oficina de axente de desenvolvemento local. A xente de Noia, emprendedores de Noia, están indo a falar co ADL de Outes, que está facendo un traballo excepcional. E teñen que ir a Outes. Isto é algo que conoce todo o mundo en Noia. E nós en Noia non temos oficina de desenvolvemento local. Non temos oficinas de coworking que financia a Diputación, que están traballando moi ben, e que hai en moitos sitios, en Boiro, en Ames, en moitísimos sitios. Non a temos. Non temos ADL, non temos coworking, non temos un plan de dinamización do casco, nin de recuperación de locais comerciais. Estamos pechando os comercios constantemente. Hai sitios onde se implantaron plans de alquileres e de remodelación que funcionan. En Noia non hai un plan estratégico. Hai obras aleatorias como o albergue ou como outras cuestións, pero que non producen un cambio estratégico significativo na economía. Temos que emprender accións que fagan un cambio estratégico na economía do pobo, que revolucionen a evolución do pobo. Non, agora vou a facer aquí unha rotonda, vou a facer... A única obra que para min tiña sentido neste ámbito, que é a obra da Praza de Abastos, é outra obra que está
prácticamente sin finalizar ou que non está executada como debe, non está posta en marcha, se acabou fai 2 anos, tuvo un incremento presupostario fora do normal, ten informes de intervención negativos, é un desbaraxuste absoluto. A obra da Praza de Abastos, que podía ser, temos unha Praza de Abastos en Noia que é representativa, que se sabe que é un modelo de negocio que está funcionando en outros sitios, e aí a temos, parado. A obra que se hizo está sin usar, sin estando os postos en posicións temporais que non eran as súas, sin reorganizar, a obra non está acabada como se presentou para a subvención, hai irregularidades de contratación e de pagos de facturas con informes desfavorables de intervención, que outras cousas que estamos mirando, e demais. E non hai unha acción, non hai un plan estratégico de polígono industrial, non sabemos nada. Solo unha foto que se quitou fai algo máis dun ano, un concelleiro, hiperconcelleiro de turismo, comercio, cultura, festexos e polígono ou solo industrial. Non sei exactamente se é solo industrial ou industria ou demais. Non hai nada máis. Non hai nada máis. Eu, durante a campaña electoral... Que necesita? Temos que rematar en un par de minutos. Que necesita, aparte do que dixo, porque eso xa non dá tempo a recalcalo, pero aparte do que dixo, que outras cousas necesitaría Noia para salir para adiante, para despegar, como que se me entenda o de despegar? A ver, eu creo que é fundamental que dunha vez por todas nos podamos a traballar no tema do chan industrial, é algo que é absolutamente necesario, porque é un sector que calquer cidade que queira ter unha economía sólida debe basar a súa economía en distintos pilares de distintos sectores, eso sabe todo o mundo. Eu leín fai uns meses un artigo que me chamou a atención de Santiago, donde en Santiago o impacto do turismo na economía estaba salindo do ratio recomendable, por así decirlo, vale? Quero decir, en Santiago hai turismo, en Santiago hai industria, en Santiago hai, bueno, non hai un sector primario productivo como pode haber de outros, pero bueno, tiña. E había unha descompensación. Entón, se eles tiñan estimado que no PIB da produción de Santiago o turismo debía representar pois un 30%, estaba chegando ao 42%, porque non me acordo exactamente os datos, non? Bueno, pois xa estaban tomando medidas para reestruturar eso, para que o peso dun sector industrial, dun sector productivo, non sea tan fundamental e haxa un equilibrio. Se ti tes 3 patas e che falla unha, a mellor que as outras 2 en tal. En Noia isto está fallando. E non está fallando, porque te expliquei anteriormente. Entón, fai falta un plan, fai falta crear chan industrial para crear algún tipo de industria. Fai falta facer unha reconversión de cara ao turismo. Non temos plazas hosteleiras. En Noia non hai plazas hosteleiras de aloxamento. E ainda que queramos ter turismo, non o podemos ter. Noutros sitios creáronse moitos sitios de cabañitas destas del monte, de varias hoteles, hubo axudas, ademais, con importantes axudas a fondo perdido de programas europeos que en outros concellos se aproveitaron. Pero iso corresponde máis á iniciativa privada, aínda que o Concello te va facilitar. Pero que pasa? Que os de Noia somos máis burros? Eu digo que non. Non. Quero dicir que se se fan en outros sitios e en Noia non se está facendo... Non diga o que eu non dixo. Non, pero quero dicir, é unha expresión que é que eu me considero que somos iguales que en outros sitios. Iguales. Entón, se hai algo que non funciona, é porque hai unha administración que non está funcionando. Evidentemente, o Concello non pode ser sustitutivo da inversión privada, pero pode ser catalizador e dinamizador da iniciativa privada. Entón, se eu non podo montar unha industria en Noia se non teño chan industrial para montala, por moita vontade que teña. Se non hai chan, e o Concello sí que é quen de facer xestións para conseguir chan industrial. Non me ten que convencer. Efectivamente, e o Concello é quen de poñer unha oficina que axude e informe aos emprendedores. Falaban aquí na entrevista anterior, que estaba escoitando eu abaixo, que é importante, necesitamos, decían, autónomos, necesitamos emprendedores. Para necesitar eso é fundamental as oficinas de apoio de axentes de desenvolvemento local. Son importantes os coworkings, que son nidos de empresa onde despois xeneran e tal, e que están funcionando, e que se ven fórmulas que funcionan en outros sitios, e que en Noia non se aplican. Temos que rematar. Última intervención, 20-30 segundos. Co que vostede queira decir como peche deste pase por ese programa. A ver, nós agora temos claro o que hai que facer, nós temos claro as medidas
que se deberían adoptar, e ademais creo que aquí, ainda que o espacio é breve e bueno, o comprendo, 25 e pico creo minutos, que quedou máis ou menos claro que nós sabemos o que hai que facer, creo que sabemos o que está mal feito, e agora pode que teñamos oportunidade de facelo. Non nos queda moito tempo, porque tampouco o mandato vais a acabar e hai cousas que leva tempo facelas, non? Pero bueno, dende a oposición, dende logo, mañá van iniciativas ao pleno importantes que creo que a partir de ahora se poden empezar a notar determinados cambios, e nós vamos estar aí para atender os cidadáns de Noia e intentar que Noia progrese e que este no lugar que lle corresponde, e que desgraciadamente todos estamos percibindo en Noia pois a decadencia que estamos sufrindo, porque eu creo que é algo que está palpable xa en todos os cidadáns. Señor Pérez, un placer contar con vostede nesta edición. Un placer para min sempre vir aquí, e xa sabedes que estou disposto. Moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias, boa noite. Nos vamos a publicidade, además dos patrocinadores, volvemos, recibimos a José Antonio Landín, portavoz de Xuntos por Barro. Non lo perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pues de novo estamos con todos vostedes, lle damos os saúdos e a boa noite a José Antonio Landín, portavoz de Xuntos por Barro. Moi boa noite, señor Landín, como estamos? Temos que facer, aínda que non é asunto particular, pero hoxe tócanos facer referencia a unha traxedia para min mal xestionada, que é o que nos fai chorar a todos, o que nos fixo chorar a todos durante esta semana, non? Que habendo tantos medios, a xente este todavía a día de hoxe, unha semana despois, con necesidades e tendo, insisto, os medios ao lado. Si, efectivamente, pois, quizá hoxe o mellor non é o día de falar de cousas pequenas, como pode ser falar da marcha dun concello como o de Barro, de 3 ou 4 mil habitantes, vista das imaxes que vemos aí, que se fan ter rabia, ter impotencia, pero, bueno, eu desde aquí quería mandarlle a toda a xente de Valencia, dos pueblos de Albacete, pois aqueles que perderon familiares, o pésame, e decirlle que con forza e confianza pois volverán, con traballo, por suposto, volverán recuperar as súas vidas na máis grande parte dos casos. Dicir que isto non é nada novo en España. En España aconteceu ao longo da historia situacións dramáticas onde os dirixentes non estuveron á altura. Temos máis que mirar para a invasión de Napoleón. O rei escapou, o exército desbandouse, e tuveron que ser, pois, o povo o que botou mando o tema, e así se fixo. Fai pouco, o tema do Prestige,
pois de entrada pasou un pouco o mismo, non? Foron primeiros voluntarios os que chegaron aí, e no caso de Levante, pois é un pouco o mesmo tema, non? Tanto persoal, tanta xente aí, o AEMET, os outros, e ao final nadie supo prever o tema, e logo non se estuvo a altura de utilizar o que hai, o que temos, porque así os medios aí non sei, están aí. Pois hai 3.500 efectivos militares en Valencia, que están a 5 o 10 minutos. Pero eso, neste momento, non demostra máis que a política que os fai en España, que é a política de cortoplacista, división, de enfrentamento. Isto moito pasa, hai que dicilo, porque hai moita xente que chegou á política, que está na política en España, que deixar de ser e de vivir da política lle cambia a vida totalmente. Hai que traballar, non? Claro, hai que traballar. Aunque a algún lle parezca mal, pois o conto daquel comunista que lle decía que prefería morrer de pé que vivir de rodillas, e lle contesta outro, non ten máis remedio que morrer de pé porque non tens de onde caer morto. Bueno, pois na política española a todos os niveles está pasando exactamente igual. Pero volvo a decir o mismo, forza e apoio ao pueblo valenciano, que neste caso o pueblo español, porque en outras moitas veces se saliu de atrancos. Do drama económico, da ruína económica, digamos que é que menos preocupante. O tema está nas vidas que se foron e nas que non se van topar, nos desaparecidos. No, aparte porque iso é outro drama para as familias. É moita xente que, aunque non morreu, non está desaparecida, bueno, pois a vida lle vai a cambiar totalmente, non? Lle vai a cambiar radicalmente. Tiña moita xente que a vida encauzada. Esperamos que, bueno, pois que os bancos non sigan mandando as hipotecas así e non teñan con que facerlle frente, queden hipotecados para toda a súa vida sin bens, que o IBI non lle siga vindo, que o IRPF non siga vindo. Xa sería o colmo, non? Bueno, o colmo, calquer cousa. Xa sería o colmo. Bueno, señor Landín, era o que nos toca hoxe a unha semana despois, bueno, de que casi andar chorando por aí todos os días cada vez que se ponga a televisión, sí, non? Ou cada vez que se escoita a radio ou se lee un periódico. Señor Landín, ímonos a Barro, se lle parece. Barro, poñemos en información aos veciños, e os veciños de Barro sí que o saben, pero os de Noia o mellor, ou os de Pontevedra, ou os de, non sei, de Ribeira ou de Padrón, igual non teñen os datos. Barro, 3.640 habitantes recoñecidos no Instituto no INI. Nas últimas eleccións de maio do 23, BNG 5 concelleiros, co cal repite o alcalde Xosé Manuel Fernández Abraldes do BNG, en acordo e pacto co Partido Socialista, que conseguiu 3 resultados co líder José San Martín. Xuntos por Barro, a primeira vez que se presentaba con vostede, 2 concelleiros e o Partido Popular, un concelleiro con Eduardo Ruada. Cal é a foto da situación económica do Concello de Barro a día de hoxe, donde o alcalde está, bueno, o ano que ven fai 10 anos, perdón. 10 anos. De goberno... A foto económica da que presume día tras día o alcalde é que ten superávit. O que pasa é que hai que ver en 10 anos que vai a facer dentro de pouco, que están no goberno, un goberno bipartito, algo se lle mudou a vida aos 2 alcaldes. O alcalde e o tenente alcalde. Bueno, pois teñen un sueldo, os 2, un deles nunca lle había pegado un pau a agua, bueno, pois ten aí un sueldo, unha media dedicación, co cual lle cubre unha media dedicación que é superior a que moita xente con cualificación traballando todo o día, pois non ten. Pero unha cousa é que dixa constantemente, e desos se van a gloria, de que lle sobran cartos, de que teñen superávit. E por outro lado, pois moitos veciños, ainda hoxe a mediodía falaba, fun ali a pedirlle ali que non sei que hai un camiño que está cheo de buratos. Dixo, non hai cartos. E outra cousa é ver que cambiou, que se fixo en Barro nestos 10 anos. Entonces, podes falar de superávit,
de deudas, de facturas pendientes, pero, bueno, se están invertidas é unha cousa. Pero, se teñen cartos e non se fixe absolutamente Con que orzamentos está traballando Barro? Que orzamentos ten? Non, orzamentos é unha cousa, o orzamento que se presenta ao principio de cando se presenta é outra cousa, que se van incorporando subvencións, co cual é bastante difícil. Estamos falando de 3 millóns de euros aproximadamente, pero, bueno, isto é unha cousa, os presupuestos que se levan ao pleno, e logo son as partidas que se van modificando por aportacións basicamente da Diputación e da Xunta, non? Porque que non son grandes aportacións, porque hai que decir que van collendo solo que lle toca por lei, son incapaces de gestionar nin cando a Diputación. Xa que estamos aí, como son as xestións do bipartito ou Fórum do Bloque coa Diputación, porque incluso a outra Diputación era deles, os dous. Do Bloque e do PSOE. Do Bloque e do PSOE. Pois mira, podo dicirche que o único que sacaron foron así 300.000 euros ou 200 e pico mil euros, que foi unha subvención para as piscinas, os cachos das piscinas que fixeron. Piscinas de Bran, non? Estamos falando. Sí, piscinas, pozas, unhas pozas do Bran. Bueno, non, digo porque... Sí, non, as piscinas ali de... Para a audiencia que non coñeza. E logo, pois, presentaron unha petición dunha subvención, gastaron 15.000 euros en un proxecto para reformar o pabellón, e como alcalde hai que dicir que é bastante terco, se dixo por parte do PSOE, por parte nosa, que ese tipo de proxecto non iba a entrar nas bases da convocatoria da Diputación. Estamos falando da Diputación do PSOE. Sí, que isto entra, que non sei. Bueno, total, que gastaron os 15.000 euros e quedou, foi, creo que o único concello que con esas bases quedou fora da convocatoria. E o pabellón sin arranxar. E o pabellón tuvo que esperar, pois, 3 anos ou 4 anos máis, houve que poñer máis cartos, esperar que viñese esta Diputación do PP para darlle un pequeno arranxo, non o que se había pensado en principio. Pero, bueno, estas son as gestións. Logo, gestións que unha Diputación, gestións que a Xunta e gestións con carreteras do Estado, que levaban aí prometendo a tira de tempo, cero. Ahora, o alcalde ve que son van alá 10 anos, que se acaba a legislatura, vai chegar á mitad, e trata de querer salvar a súa xestión de 12 anos, que será, cunha depuradora. Sí. Xa metemos agora, veña. E co centro médico. Centro médico que xa foi aprobado pola Xunta. Eso está publicado, non o sei. Eu non sei, eso é... Como aí todo é oscurantismo, todo é... Tuve unha reunión, que vai de... Non, tuve unha reunión co conselleiro, tuve unha reunión co gerente da área sanitaria, si vai vir, non sei. Imposible. De todos modos, o centro médico, hai que decir que a ubicación que se propón, e que a Xunta aceptou tamén, hai que decir, pegada á carretera nacional 550, onde está o actual, sin zona de aparcamento, porque ali aquela mañán non se gestiona de outra maneira de que o colexio teña un aparcamento por outro lado, pois ali aquilo é un mar de latas. Por xuntan os rapaces do colegio, o que será o centro médico ali, e aquilo non hai por onde moverse. Lle planteas, hombre, hai que buscar outra solución. O plan general non se pode tocar, porque se tocamos o plan general, a nova lei do suelo é moito máis restrictiva, entonces estaríamos perdendo. A resposta que tes. O plan general que fora aprobado por vostede, non? Sí, o plan xeral que é o que hai, que aprobámoslo nós, donde se meteu, por certo, cos votos en contra do Bloque en aquel momento, e gracias a eso, e gracias ao que se generou con ese plan xeral, pois está vivindo Barro. Porque tanto o terreno industrial, sí, o de Barro, o polígono de Barro, que se está enchendo, despois de tempo que está enchendo, que varias veces lle propuxemos facer de ampliálo e tal. No, o sea, a política que está facendo en Barro é a política, vamos a ver, de tratar de non molestar a ninguén,
Non vai a ser que alguén se cabree porque lle expropiamos unha finca, non vai a ser que alguén se cabree porque lle collemos un cacho de terreno ali que ele non lle gusta dalo ou vendelo. A política, eso de non... Eu lle decía, cando foron as eleccións anteriores, dicía que é política da miñoca, de estar encorvado sobre sí mismo, estar aí pensando que marcha o mes, e logo dándolle a empresas externas parte da recollida de basura, dándolle a empresas externas todo o que a limpieza de camiños, cando se decía lo público, la sanidad, lo público, tal, sector público cando están na oposición. Cando chegan ao goberno, bueno, pues están privatizando todo o que se pode privatizar. Entonces, bueno, non hai ningún plan de desarrollo para o Concello. E, por exemplo, San Antoniño, que é a capital, que é o centro, onde está o Concello e onde o centro urbano, o máis urbano que ten Barro, como está eso? Como está, digamos, que a compra da parcela da bella telefónica, que se pode facer aí? Son 30 metros cuadrados. O sea, eso non é nada. O que pasa, San Antoniño, ti pasas por ali, e ten a mesma cara hoxe que fai 10 anos cando eu era alcalde. Vale. Exactamente a mesma. E aí que, pero entón porque non hai promoción de nada? Non hai promoción de nada. O sea, aí non se construye ahora? Aí non se fai nada. Se lle propuxo, falamos co Sareb, hai terrenos aí, falamos con constructores, se lle bonifica as licencias, ou se gestiona que a Xunta unhas viviendas sociales, se fai... É que eso é facer política, eso é facer gestión. Eso non interesa. Eso non interesa nin se fai. Non se fai. A calle aquela que está ali, a rúa... Vamos a ver, vostede tiña afinidade incluso, cando fai ano e pico, incluso lle propuxo ao PSOE que os apoyaría e que vostedes apoyarían ao PSOE se o PSOE se presentaba como alcaldable. Vamos a ver... Porque co PSOE ten máis, digamos que co señor Martín ten máis... Bueno, coinciden máis en materia programática? Sí, había certas cousas que sobre o papel, unha delas, por exemplo, o saneamento, que coincidíamos aí, que de tratar de facer o saneamento para todo o municipio, e mentras eso non chegase, pois facer un servicio, que acaba de facer o Catoira, por exemplo, donde goberna o Bloque. Un servicio, unha ordenanza, un servicio de vaciado de fosas e pozos con un tractor ou con un camión, que sea. Sí, bueno, pero... Bueno, isto o levábamos nós no programa e o levaba o PSOE no programa. Porque consideramos que é fundamental. Bueno, pois a primeira de cambio, como o señor San Martín está pendiente aí de cobrar o sueldo do alcalde, pois de repente eso olvidouselle. Eu puse un pleno e o propio San Martín votou en contra do que eles levaban no programa. Dixo o alcalde que eso era imposible de facelo e de plantexalo, entonces votou en contra da moción. Bueno. E como está o saneamento, xa que estamos nesto, como está o saneamento e o proxecto da depuradora? Vamos a ver, o saneamento en Barro, a pesar de cando eles chegaron ao poder, unha das promesas que era, e unha das frases que repetía o agora concejal dimitido ou votado, eso non me preocupa, non sei o que pasou aí, nin cal foi o motivo. Que cada un carrega a súa casa. Pero unha das matracas que propoñían ano tras ano era que Barro tiña unha eiva, e a eiva era o saneamento. Bueno, pois hoxe, 10 anos despois, o saneamento, Barro ten as mesmas depuradoras, 3, que eu lles deixei. Aparte deso, fixeron ali uns pozos negros, ali para coller 4 casas, que, por certo, o ano pasado estaban partindo todo por regato que pasa por ali. Pero non se fixe absolutamente nada máis. Puxéronse 4 tubos, onde estaban as centrales postas, e que teñían o servizo da depuradora. Pero en 10 anos non se fixe absolutamente nada máis. Fai 4 anos, engañou a xente dicindolle que xa viña aí a depuradora que compraba o terreno. Fai 8 anos, ou 12, xa non sei. Fai 8 que xa tiña o proxecto.
e fai 2 presentándolle unha maqueta da nova depuradora. Pero a realidade é que non, nin chega nada, nin se fixo nada, e está aí, que sí, que vai vir, que xa, que sí, bueno, e cando a xente lle pregunta, non, xa, sí, ven aí xa está a vir, vale, bueno, de acordo, pois. E o abastecemento de agua como anda nos lugares e nas parroquias? Vamos a ver, o abastecemento de aguas é exactamente o mismo. As catacións e os depósitos son os que heredaron fai 10 anos. Este ano pasado... Non se amplía ese servicio, non se mellora? Non se lle dou máis xente, non se dou máis xente porque non se fai, porque Barro sigue basicamente como deixamos nós fai 10 anos. Basicamente o mismo. Entonces, bueno, non... resulta que, bueno... Da limpeza e dos camiños e deso, xa fanou. Este verão pasado houve uns problemas de suministro de agua e tal, e fixos un pozo de barrena. O pozo de barrena pode ser por unha emergencia ou por unha urgencia, ou que sea, pero non con vistas a expandir o que é o servicio, porque hai casas ali no propio núcleo, casas novas que se fixeron agora, que están sin agua. Que están sin agua de municipal, que teñen que andar gastando 6 ou 8 ou 10.000 euros facendo pozos de barrena porque está moi fondo. Pero a solución, bueno, fai uns días nos presenta no pleno un gasto de 7.000 euros para a adjudicación dunha auditoría da traída de agua municipal. Auditoría de que? Se non lle tocache, se non fixeches nada, se non trouxeches nada, o único que fixeches foi facer un pozo de barrena hai un ano, a que nos falas da auditoría da traída de aguas. Non, é que é unha directiva da Xunta e nos dá unha subvención, vale. Pois dá unha subvención á Xunta, gastar os cartos en facer unha auditoría da traída de aguas municipal de Barro. Pois así está o tema. Dinamización e desenvolvemento económico. Antes falaba do chan industrial do Polígono de Barro, entre outras cousas, hai bastante ocupación, Barro Meis, que hai que falar do Barro Meis, non? Bueno, hai outro tema, Meis cero, porque é un gran amigo meu, José Luis, pero tomoulle medo a actual alcaldesa de Meis, e Meis non ten nin metro cuadrado de chan industrial. Entonces, bueno, pues... Polígono de Barro, na salida da autopista, non? Na salida da P9. Ben conectado e, entre outras cosas, bueno, pues a Diputación instala aí, digamos que a base operativa de infraestructuras, o parque de maquinaria e todo eso, e hai grandes empresas que están aí asentadas. Pero, aparte de eso, hai máis posibilidades de ampliación, hai máis tal que falaba vostede antes. Vamos, quedan unhas cuantas parcelas, non moitas, sin construir, moitas delas están vendidas. Pero xa están comprometidas. A maior parte comprometidas, os servicios están, porque a agua aí si está. Luz tamén hai boa... Luz, hai unha central, hai unha cometida desde unha línea de alta tensión desde Agudelo hasta ali, hai ali un centro de transformación, o cual saneamento ten unha depuradora nova tamén feita, que quedou os servicios completos, pero, nós lle propuxemos nunha moción, nun pleno, a pregunta, non sei o que foi, falarlle, vamos a pensar de ampliar o polígono industrial. O cable. Non, eso... Bueno, pero un terreno industrial non lo sabemos, aunque non o noso foi distinto, porque nos denunciaron por todos os lados, precisamente eles, pero, de todos os modos, son anos de gestión. Lamentablemente, en España, a burocracia que é, entonces, bueno, mentras propós, planos, proxectos, medio ambiente ou outro, as propias pasan, e conta que menos indo todo ben, antes de 4 ou 5 anos non está operativo. Bueno, pues ti xojas o pase corto e non pensas o que ven detrás, bueno, pois está así. Empezamos a ir mal de tempo, señor Landín. Bueno. Parque de Barosa. De Ría de Barosa ou de Río de Barosa? O parque dos vellos, eu nacín ali ao lado, era Ría de Barosa ou a Freixa.
Freixa, que hai moitas freixas en outro sitio, que é de fervedoiro, de Freixa, onde cae agua, pero o nombre é Ría de Barosa. E ese parque que tantos éxitos e tanto alabaron cando vostede quería empezar co parque, non? Bueno, ese... E hoxe é o maior centro atractivo turístico de Barro. Sí, é eso que está, lamentablemente, vamos a ver, todas as rutas de senderismo, en subir desde que onde está o bar do Muiño abaixo hasta outro, subida toda pola beira, está totalmente abandonado. Nin se limpia. Ali, no en Barosa, o único que se fixo, se gastaron aí, pois non sei, foron 100.000 euros, fai 2 anos, e se fixo uns servicios, que é un caixón, ali, que son os servicios por visitantes, que está o 99% dos días do ano pechado. Entonces, a xente que non lle pasamos e colgamos por aí en internet, nas redes sociales e tal, que a xente iba detrás do caixón aquel a facer o que podía. Os muiños que estaban restaurados e tal por ali están completamente abandonados. Hai máis ou menos 15 muiños, 16? Hai 16 muiños. 16, 17. Un caído ali que iban a reparar, pero ali sí. Pero, e tanto que decía irónicamente que ya habían aplaudido, porque a vostede... Sí, me levaron ao xulgado cando foi o bipartito por querer facelo. Sacaron ya financiación. Bueno, pero eso forma parte da historia, tampouco eu... Sí, o xente o sabe, a que non sabe, bueno, pois que temos un país que olvida moi fácil todo. Entonces, bueno... Pero, hoxe, non está posto en valor, estamos mal de tempo, señor Landín, non está posto en valor no valor que tuvo. Non está posto no valor que tuvo, porque nin se traballa, nin se gestiona... Os negocios de verán que había... Os negocios están ali... Ahora parece que funciona mellor, estuvo aí cerrado, non iba, nós o denunciamos, eu recibín amenazas por denunciar o tema, porque abrían cando parecía, marchaban cando viña. Bueno, nas bases que hai da xudicación, pois se lle puxo que terían que abrir como mínimo 11 meses ao ano, 6 días á semana. Bueno, máis ou menos agora sí están abertos, porque no verán neste tempo ali hai xente, ali hai xente continuamente, pero bueno, pois se lle convén, está aberto. E forma parte, está ao lado do camiño, forma parte do camiño, hai moita xente, pero non se está promocionando o que había que facer, non está facendo a publicidade que había que facer, e non está levando igual. O que pasa é que, bueno, pois é desas cousas que como se heredaron de Landín, pois parece que molestan, sabes? Pasa igual como pasa que outro tema que estaba aí, que o Sinaí Jiménez e máis eu estábamos facendo millonarios co mercadillo de Barro. Veña, feiras e mercadillo e festas gastronómicas, a festa do viño, e que temos que rematar, señor? Rematamos. Mercadillo, bueno, pues mercadillo hoxe, unha ordenanza fiscal de cobrarlle 2 metros por frente a cada puesto, como non iba ninguén, se leva a un pleno, se modifica a ordenanza fiscal e se rebaixa a 1 euro. Que pasa? O ano pasado non se recaudou nada porque non se lle cobra. Para que a xente veña, non se lle cobra. Encima, hai 2 traballadores do Concello, mandan ali a 2 traballadores do Concello a controlar o mercadillo. 2 traballadores que están, un traballa nas oficinas e o outro, pois, traballa nos servicios de camión e tractor. Bueno, e os domingos, e os trincan o domingo pola tarde a mandalos ali a controlar o mercadillo. O mercadillo que son 4 puestos ou 5, non hai máis, é gratis. O que pasa é que eu estuve por ali outro día e eu me dixo, non pagamos agora ao próximo, vamos a pedir que nos dé un vale para comprar o gasoil, por senón non vimos. Pero bueno, é o que hai. Festas as gastronómicas, a festa do viño, de Barro, vamos a ver, a festa do viño de as Barro, culturais, meta todo nun capítulo que temos que pechar. A festa do viño de Barro, máis ou menos, sí, o que era algo consolidado, está aí, tampouco non cambiaron un pouco, pero sigue máis ou menos no mesmo tema. E logo de festas, festiñas, festucos, eso a montóns. Cada 8 días se inventa unha festiña, un festuco, se a raxo festa, se a concentración de non sei que, se o outro tal, todos os días. Cada fin de semana
naquele tan denostado Pazo da Creja, agora non sal dali. Non sal dali, están ali seguido con festucos. Pero hai outro tema, que hai unha gran obra que se fixeron, que a nave da Escola Taller, que aí funcionou, varias escolas taller, daí saliu xente que agora está traballando por aí en empresas, pues fixeron unha gran obra nesa nave, cambiaronlle o nombre e puxeronlle Nave da Música. O sea, foi unha obra. A Nave da Música era a Escola Taller. A Escola Taller, fixeron unha obra impresionante. Colleron o letreiro, pintaronlle a fachada. E o Obradoiro ou a escola? Eso non cubre, eso dá moito traballo. A xente é moito mellor telos a dormir aos rapaces adormecidos e darlle 400 euros ou regalarlle unha tablet e que non pensen, ou senón ir polos colegios a leccionalos. De feito, hai moita xente, moitas nais que sacan dai os rapaces porque, bueno, pois os nosos políticos a dedicarse a gestionar e a traer cousas para a riqueza do Concello. Señor Landín, temos que rematar. Sí, rematar. Pero remate, a última intervención. Diga vostede o que queira ou que lle parezca 30, 40 segundos. Nada, pois nada, eu dicirlle aos veciños de Barro que non hai mal que 100 anos dure, e que dentro de 2 anos pois hai outras eleccións municipales e que sepan buscar alguén que lle sepa dar outro sentido de crecimiento, de creación de riqueza, e de que en parroquias como Valiñas, Agudelo, Barro e parte da Portela non se estén quedando vacías, porque Barro sigue tendo os 3.000 e pico de habitantes, porque cando foi que se urbanizou ali a Rúa das Baladas e o entorno de San Antoniño, pois aí está, hai 800 habitantes en este momento, pero a parte deso, temos parroquias como Valiñas, como Xencía, como Agudelo, como a parroquia de Barro, como parte da parroquia da Portela, que están quedando vacías, con casas pechadas, é o que hai. Señor Landín, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Vale. Boa noite, moitas gracias. Foi todo o que nos deu de si esta edición do programa Falemos co portavoz de Xuntos por Barro, co señor Landín, con Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia, e con APE Galicia, tanto co presidente, con José Ramón Caldás, como coa secretaria Lucía Pedrosa, con ese congreso que van a celebrar, que vai a ter lugar este sábado en Sanxenxo. E se van a destacar os autónomos, os valores dos autónomos. Hasta a semana que ven, moitas gracias, nos fomos un poquinho de tempo, moitas gracias por estar aí esta semana que ven, saúdos cordiais. Gracias, adiós. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.